Os pobrenses dixeron adeus onte ás festas do Nazareno. Fixérono coa tradicional verbena na Praza Alcalde II Durán, a cargo da Orquestra Olympus. Nós somos bons bailadores, sí, daqui a un pouco xa verás. Eu traballo tamén, pero bueno, un poquinho máis quedaremos. Bueno, igual, mañá ainda que non se durma non pasa nada, ¿no? Claro, xa se dormirá despois. Aí pon di que bailemos reggaetón. Sí. Pero non estás bailando. No, de momento no. Pero cando pensas bailarlo? Ou marchar? A marchar no, dentro un Queres de bailar na casa? Na casa, ao mellor na casa. Pero sen dúbida un dos principais atractivos da derradeira xornada festiva foi o gran espectáculo de fogos artificiais e acuáticos que se desenvolveu a partir da medianoite no paseo da Praia do Areal. O espectáculo pirotécnico congregou a pé de praia e tamén nas zonas próximas, como é a esplanada portuaria ou Peirao, a numerosos veciños e forasteiros. Foi o broche de ouro final a unha cita festiva moi agardada e desexada na Pobra.